Moi boas, María, que nos vas a aconsellar? Pois pues mira, hoxe traemos un libriño de Ribadullo Corcón que el fai, bueno, un escritor, eu creo que tocou todos os paus, como sou decir, ten narrativa, ten poesía, ten algo de teatro, eh, moi coñecido porque fai programas eh, na televisión relacionados co, co mundo marino, realmente, con mariñeiros, e aquí, pois, pues, el tira por aí, por ese tema, uh -huh. a taberna do Mascato Negro, mm, realmente é unha novela porque ten un fío, pero ao mesmo tempo dentro ten como moitos relatos pois, todos do mundo mariñeiro. O protagonista é un rapado de 18 anos que se chama Mario, fillo dun percebeiro, que decide que, bueno, él sí, estaba en Percebeiro, pero prefire marchar a Terranova, embarcado, nun buque, pues anda, e, que eso no e ali que buscar a súa... Bueno, a cuestión é que non era o seu día, Sí, entón, sí. unha fuga de auga, pois fai naufragar o buque. E ele esperta nunha praia, na que o único que hai é unha taberna que se chama así, a taberna do Mascato Negro. E é onde, por onde van pasando todos eses mariñeiros que lle contan a él esas historias que se, que se narran aí. e, eh, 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 vamos narrando historias de mariñeiros. Uh -huh. eh, non, vamos, ademais, que eu, eu querría saber como acaba. Porque claro, é que, que fai... Decir. Non, claro, non, non, non. se sei, se sei, pero non sei como Se sai da illa, volve, volve, volve pa casa, conta o que... Bueno, o, que o vi. da illa dixe, xero, eu dixen que remataban unha praia onde había bueno, únicamente unha taberna. Eu intento, claro, eu penso que pode ser unha illa, non? Mira, intentaste non? conta no? como funciona o subconsciente. Como, Si, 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 sí, bueno non me digas, bueno, xa non sabemos se hai illa cocal, temos que lelo para saber onde está esa praia, onde está esa taberna. O Son sea, relatos mariñeiros. Sí, sí, dar, ademais, pues, polo que veixo. Tanto do dura que a vida mariñeira, como, pues, bueno, tamén é dramática algunhas veces. Claro, eh, ademais, é, é, un, é, é, a é un peque, eh, pequeno, pero, pero intenso. E eh? Rubia Dulla Cortón pues, é unha persona que está moi enterada precisamente dese mundo. Dese de mundo, pois xa sabens, é unha noveliña pequena, fácil fácil de ler, uh -huh. tamén como sempre, co que me, me gustan a mí estas intrigas, o o que o sempre María das no punto para que eu diga, teño que ler o libro é, porque teño claro. que saber como como remata. Pois saben, a Taberna do Mascato Negro para eh coñecer historias de mariñeiros. <totipos>